Ola, son Sonia Villapol e presento-vos o meu novo libro que se chama Cerebro en modo on, que me acaba de publicar a editorial Galaxia dentro da súa serie de divulgación A lanterna de Aristóteles. Pois ben, é un libriño con portada e ilustracións de Diego Estevo e o prólogo é de Juan Fuello, que é un neurooncólogo e divulgador científico no MD Anderson en Houston, e Antía Salgado Rei, que é mestre pedagoga e demais a miña nai. Pois manter un cerebro on significa ter un cerebro activo, reflexivo, curioso, conectado, flexible e saudable, non? E agardo que neste libriño pois, vos axude un pouco a entender como funciona, sobre todo durante a adolescencia, e como cuidalo e fortalecelo para ter un cerebro on ao longo da vosa vida. O libro divídese en 5 bloques, sobre as partes e como funciona cada unha, sobre como medra, como se pode mellorar, que é o que o dana e o que o enferma, e sobre saúde mental e neurodiversidade, cun total de 30 capítulos onde se fala das tipos de células, das súas distintas partes e rexións e como funcionan, do namoramento, que é o que pasa no noso cerebro, e do cerebro del e dela, das súas diferenzas, que pasa cando dormimos, como se forman os recordos, como se limpan os residuos, de como se forman os sonos e como soñamos, da importancia da alimentación e que alimentos realmente favorecen o noso cerebro, non? Da conexión do cerebro e da microbiota intestinal, do impacto das pantallas e das redes sociais no noso cerebro, de como outras cousas o danan, como os golpes na cabeza, e das linguas e da música que axudan a fortalecelo e a facelo máis forte. Das distintas maneiras de ver o mundo en neurodiversidade. E onde se pode conseguir? No Paseo dos Soños? Non. Hai que pedilo en calquera librería de Galicia. E ali o atoparedes. Agardo que o disfrutedes e moitas grazas.